O Concello de Rianxo executa a mellora da cuberta do pabillón Brea Segade. A envolvente o pabillón Brea Segade de Rianxo será obxecto dunha renovación da súa cuberta nos vindeiros días. O alcalde do municipio anunciou que xa se formalizou o contrato asinado para a actuación do Plan Único, cun investimento de arredor de 63.000 euros e que terá como prazo de execución entre mes e medio e 2 meses. Consistirá na mellora do pabillón cuberto que usa a instalación educativa, é un patio de recreo pois que terá diferentes melloras e sobre todo no que é o traballo que se poida facer ali de xogo e actividades, non? Temos que ter en conta que hai un pabillón tamén ali onde se fai práctica deportiva por parte do colexio, pero este recinto é usado para xogos. Por lo tanto, vai ser ben recibido a obra, pois non creo que vaya máis alá de mes e medio, 2 meses de actuación. Esta actuación únese a outras levadas a cabo por parte do Concello en diferentes puntos da localidade, así como en outros centros escolares e deportivos.